compilamos el material de esta gran aventura, elaboramos los vídeos que podes atopar en YouTube, Serie From Catchadonia, e fixemos unha avaliación. Escoitade o que opinan os rapaces. Ata a próxima. Sería bo que agora fixéramos unha pequena avaliación, unha maneira un pouco guiada para non falar todos a un tempo, sobre como levamos o curso, como se plantexou o proxecto durante o curso, como vivíxedes, que aprendíxedes, a viaxe, etcétera, etcétera. A ver, yo pienso que foi moi útil la plataforma de internet, eso, para Catchadonia, porque si había algunas personas que no podían quedar aquí los martes al mediodía para comer, o si no nos enterábamos bien de las cosas que teníamos que hacer, pues siempre teníamos esa ayuda para poder mirar lo que teníamos que hacer y guiarnos por ahí. Ya trabajábamos con esas herramientas en tecnología ano pasado. Dábamos cámaras. Pero este ano o tenemos que utilizar por nosotros en la casa. Pues tuvimos. Aprendamos a utilizar. Todo lo que aprendemos este ano a utilizar en la web, por internet, así, sirve a uno. Sobre todo para otras asignaturas que nos pedían para hacer blogs, meter información. Sí, sentímonos muy a gusto trabajando en grupo porque aprendimos a separar el trabajo. Cada persona tenía que hacer su parte del trabajo porque aprendimos a organizar. Depende del trabajo que hagamos. A ver, en grupo está bien porque es lo que dijo Alicia, que faise más. Sí, faise menos. Vai tan bom rápido, pero depende, hai outros trabalhos que tamén puta facendo solo, porque a parte do grupo ou non participa ou non sei, depende, pero estaba a facer o grupo tamén. Sino o grupo como clase, non puido xulgar todas as rexións coa mesma carga de información porque unha parte dese grupo non conseguira ou non poidera ou non quixera facer a súa parte de traballo. A falta de eficiencia ou a falta de tempo, que sexa, desa parte do grupo repercutiu en todo. Si ou non? Si. Vedes así ou non? Mellor non a vedes así, decide. Si, si. Nada, que el resto de la votación, no, de ir a Bélgica e a Lille, que creo que foi bastante de acordo entre todos. E si había alguna persona que non estaba de acordo e tal, pues se lo tomó bien porque ya era la división de la mayoría y además en las presentaciones no se pudo ver mucho, no, pero todos los sitios que expusimos eran bastante chulos y tal, pero si al final se decidió ir a Lilia Cruzares y tal, bueno. ¿Y qué? ¿Cómo le va a hacer de tener que cambiar de opinión sobre dónde ibas a ir? La verdad, contando estar una semana fuera de casa. Es que a principio de curso conocíamos entre todos los otros años y tal, pero yo creo que por todo lo que pasamos juntos, todo lo que trabajamos y tal. Esa es aventura. Pues que aprendemos a llevarnos mejores, a querernos. ¿Cómo vos sentiste extendo esa responsabilidad de escoger datas, sitios, visitas? Yo sentí importante. Ben, porque mira, cando vas cos da xunta, ponenche un peto verde e ponenche en fila, ide por ali, se salimos desa carretera, metemos uns golpes e ides directos para o hotel. No, aquí vai, ibas dar unha volta e tal, a esa hora vémonos, bien, eso está... mola. Eso sí, a ver, eso sí, pero por exemplo, de buscar un avión, buscar un hotel por internet, eu non me fui moito, eu tiña medo de acabar meténdonos debaixo dun cuarto. É que é verdade, porque imagínate que eu me tomé unha página mala, contrato a hacer, pues, xa temos avión, non sei que barato, por 100 euros, e de repente chegamos ali e non hai avión. Eso é, me, ou está cheo de cucarachas, non... Pero foi así? Foi eso que pasou? Non, foi, pero... Tiveste esa sensación de que algo que contrataste non estaba respaldado por nós ou algo que fixeste non estaba... Non, contrario. Non, pero ao principio, no de buscar, o medo sí que... A 7 de horas. Non, porque depois quedamos os martes para decidir. Que vergüenza. Para os vuelos acordamos todos que vos escolleron, máis barato, máis... Eu creo que agora sí que xa seríamos capaces de organizar un viaxe por nós mesmos, ainda que, bueno, ainda que sigo pensando que para nós foi ao final e tal, que sentíamos un pouco agobio así, porque ao mellor non atopamos o que queríamos,
Estresámonos un pouco, entonces sempre ven ben a man de alguén. Ao principio pensábamos que iba a ser moito máis fácil. Pensaba que pero despois de ver todo o que había que facer, pues, quedamos un pouco... Callados. Atrancados. Máis fácil que a preparación. Claro. Sí, a libretiña é esta. Porque pensaba que íbamos pasar a viaxe traballando e así, pero despois dime conta que non. É que ainda era divertido, verdade, tía? Que esto, no, esto é moi ben, o de que nos fixaran facer cousas, sí, porque de feito aprendemos a movernos por nós solos. Porque chegamos hasta moi longe, por exemplo, cando fixamos a gincana, fomos desde o sitio onde estábamos, pero un montón, andando, chegamos preguntándole a xente que nos miraba a veces con cara rara, outras veces contestaba, non sei así, que valéndonos por nós mismos, falando en francés. Chegamos onde queríamos chegar e así. Non pensábamos que íamos ser capaces de desenvolvernos tan mal. Repetiría por anos, se non me ven con meus compañeiros, foi unha experiencia positiva. A mí o que máis me gustou deste ano foron as comidas. Os marcos platados. É que non teñe que volver a casa. Tamén é como é a sensación de formar parte de algo distinto, de un grupo, algo... Unha familia. Introducirme na sección bilingüe foi algo moi positivo, porque bueno, a todos eles coñecíaos non moito. Bueno, algúns menos, outros máis. Pero que saímos daqui como... como un grupo moi unido. O xo coste dos lobos. Dos lobos! Yo tengo cartas en la mochila. Unha das millas cousas, que é mellor lo de decidir, lo de poner dos o tres euros cada uno e decidir lo que queremos comer, porque elegimos como grupo e sale mejor económicamente. Pero eso sí, é como na casa en ningún sitio, Pois en la comida. Gastas menos e ainda sabe mellor. Divertimos a facer as tortillas. Como? Divertimos a facer as tortillas. Ainda que nos que me quei mal. Pese a non haber feito viaxe, alegrarvos de haber participado do proceso. Sí. Que vos aporta o traballo en grupo? Responsabilidade. Confianza. Facilidade. Organización é máis relación que xente. É traballar máis. Diversión. É divertirse. É non aburrirse con... Eso sí, durando máis tempo facendo o traballo, a mellor que se estuveran solo, porque nos poníamos nunha tarde e decíamos facémolo. Pero estar todos xuntos, vamos mirar eso, mire aquí, mira tal... Sempre nos entretemos máis facendo outras cousas, pero compensa ao fin e ao cabo. É que eu creo que foi a peor viaxe. Así sentísticamente, non? Os compañeros insoportables. La comida que pasa. Vamos, que non se podía dormir ni unha sala na chepa. Bueno, e as profesoras, bueno, non nos dejaban hacer nada, pero nada. E o hotel de París, el mejor del mundo. Todo o mundo teníamos medo de entrar nunha sección bilingüe. En plan, estaba asustado, sí, en plan, que nos convenceu moito a opinión das profesoras. Non estábamos moi seguros de poder facelo e así. É que resultou cómico tamén moitas veces.